Bueno, boas tardes, benvidas a todos e a todas a un xoves máis destas conferencias dedicadas a Eloi Luís André. Hoxe, bueno, temos con nós, creo que a estas alturas xa ningún deles nin delas necesita presentación. Acompáñanos Celia Pereira, do Consello da Cultura Galega, Xosé Ramón García Soto, que xa o coñecemos de moitas outras conferencias de falar con nós sobre Eloi Luís André, Miguel Losada, que algo nos debe sonar tamén por aquí, é un gran amigo desta biblioteca, Aurora Tarrío, Vicente... Prieto Tarrío e Vicente Rodríguez Justo, así que, bueno, Aurora e Vicente creo que tampouco necesitan ningún tipo de presentación, eles encarnan esta nosa biblioteca, poñenlle cara todos os días, tamén moita mente, moito corazón. Estas xornadas son un gran reflexo disto. Eu hoxe non vos quero entreter, simplemente quería dicirvos que, bueno, creo que non hai millor forma de celebrar o Día Internacional das Bibliotecas que con unhas xornadas, unhas conferencias dedicadas a unha gran figura nosa que é Eloi Luís André, e cunha presentación dun libro tamén feito, bueno, pues por moitos nosos, non? É un libro de colaboracións moi importantes e moi personales tamén. Eles vanos a presentar as curvas melódicas da fala. Eu non me quero entreter máis, deixolle paso a Celia. Son moitas as persoas que hoxe vamos escoitar, que temos moitas ganas de facelo. Eu non vos roubo máis tempo, así que moitas grazas e vémonos o xoves que ven de novo. Grazas a todos. Pois boa tarde, este é o cuarto xoves destas xornadas que lle estamos dedicando á figura de Eloi Luís André, e que eu en representación do Consello da Cultura Galega debo dicir que creo que tanto están dando de sí, non, respecto de unha persoa e un legado que tanto tempo despois, por un lado, continúa sendo máis descoñecido en todo caso do que debera, e aínda susceptible de tirar leccións e conclusións que, sin caer no anacronismo, nos poden valer aínda na actualidade. E o que ven será o quinto e último. Eu creo que xa vou botar de menos non vir a verín os xoves, e igual vou continuar co hábito e vou vir igual con calquera excusa. E esta colaboración entre o Consello da Cultura Galega e o Concello de Verín, a verdade é que está resultando, na miña opinión, interesante e de moito proveito, con ganas de repetir. E non quero tampouco estenderme porque hoxe haberá sorpresas e van falar seis persoas, das cales non todas están aquí, non? E creo que vai estar tamén moi ben, porque unha das cousas que están tendo estas charlas, desde o meu punto de vista, que aínda que o motivo e a excusa é unha figura e unha vida, unha obra, Eloi Luís André, pero eses enfoques complementarios que nos están dando esas distintas perspectivas de unha figura complexa e poliédrica son altamente enriquecedoras. Entón, en primeiro lugar, vai intervir Aurora Prieto, e así sucesivamente iremos dando paso, e moitas grazas tamén ás persoas que nos acompañades cada xoves, que realmente sigue sendo fascinante e maravilloso ver todas esas caras. Moitas grazas. Boas tardes a todos e a todas. Vou comenzar a presente conferencia en nome de Vicente, en nome propio, con esta cronoloxía de feitos alrededor do arquivo e fondo de Don Eloi. Hoxe, por primeira vez, tocanos a nós ser relatores, despois de organizar tantas e tantas conferencias, ciclos e xornadas literarias. Así tamén saímos de nosa zona de confort, que non ven mal. É o momento de estar nesta mesa como ponentes, ni máis ni menos que falando de Don Eloi Luís André, con dous amigos, dous compañeros de viaxe, como son Miguel Losada e Xosé Ramón García Soto. Atendede, ahora ven o que vamos decir. Imos presentar o contido do libro, pero imos facelo de xeito que nunca lle recomendaríamos aos autores e autoras que pasan pola biblioteca, porque imos facelo de xeito sin ter o libro físico. Explícome. Este ano foi bastante complexo para Vicente como para min, e tiñamos claro que este ano non tocaba sacar o libro.
pero o Consello da Cultura Galega decidiu apostar por Don Eloi e tocou darlle a oportunidade de resucitalo e sacarlo adiante. Bueno, antes de continuar, quero aproveitar para dar as grazas ao Consello da Cultura Galega porque por o seu esforzo de realizar este ciclo representado nestas conferencias por Celia Pereira. Volvendo ao asunto de non ter o libro físico, temos que pedir disculpas porque para aforrar costes estamos rematando a maquetación. Bueno, mellor dito, é a filla de Xosé Ramón que está co suplicio de darlle forma á impresión de máis de 300 páxinas que terá o libro e presentaremos novamente en un futuro. Seguramente será no Concello de Vilar de Bos nos vindeiros meses e queremos agradecer, non vexo por aquí, pero a alcaldesa Pérez Gamote, alcaldesa de Vilar de Bos, a tenente de alcalde Marina Lovelace por confiar neste proxecto e financiar a impresión deste libro. Así que moitas grazas ao Concello de Vilar de Bos. Bueno, agora imos contarvos a nosa andadura e como chegamos á figura de Don Eloi. Cando fai 17 anos comenzamos na Biblioteca de Verín a traballar, bueno, a xente da vila non tiña o hábito de acudir á biblioteca porque a biblioteca estuvo pechada por obras bastantes anos. Entón, cando abrimos as portas por primeira vez, Vicente máis eu, nos encontramos con estanterías baleiras e caixas de libros cheos de... Acordaste? Si moitos de vosotros coñecedes a biblioteca, a sala do fondo, que se chama sala de estudo, estaba chea de caixas, chea. Pero para os bibliotecarios é un luxo encontrar caixas e caixas de libros. O que fixemos, o primeiro que había que facer era catalogar e informatizar eses libros, un a un. Mais ou menos estaremos por 25.000 volúmenes, ou penso que máis. É o primeiro que fixemos. O segundo, incentivar a xente que viñera á biblioteca. Como? Pois, sobre todo aos máis jóvenes, aos novos que habituaran de vir á biblioteca. Outra cosa que fixemos foi o proxecto de voluntariado, que gracias a ese proxecto recibimos varios premios nacionais. O que farías en unha biblioteca, dinamizar a través de diferentes actividades para adultos, para xóvenes. Creamos a bibliopiscina, a bibliorrúa, o club de lectura para adultos, fixemos obras de teatro. Bueno, dinamizamos a biblioteca. Pero unha das cousas que queríamos levar a cabo e destacar da biblioteca, que tiñamos moito interés, era o fondo local, a sala de fondo local. E deste xeito foi cando creamos a sala do fondo local. E tamén, que pasaba? Al principio era unha balda, e agora esa sala está pedindo a gritos máis estantería e máis espazo. Non sei se votaremos aos de al lado, porque xa non temos sitio. Está completísima, pero é un gusto ver así a sala do fondo local. Un libro de Harry Potter podedes encontralo en calquera biblioteca do mundo, pero na nosa sala de fondo local non atoparedes os seminarios antigos do século pasado, tampouco atoparedes a correspondencia de don Xesús Taboada Chivite con sus coetáneos, e tampouco, no caso de Don Eloi, o que estamos a falar, non atoparedes a tese orixinal que fixo, realizada en Leipzig, entre 1910 e 1911. E moitos documentos que fomos recabando e temos no fondo local. Aquí diremos que durante un tempo, en determinados arquivos e bibliotecas, éramos temidos, sobre todo no Museo do Pobo Galego e na Fundación Fermín Penzol. Casi tiñamos a consideración de personas non gratas ou de foraxidos, porque ali acudíamos sempre a ver se recabábamos documentos. Eu recordo, non sei, Vicente, se recordas, non o falamos, no ano 2017 foi o 40 aniversario do Museo do Pobo Galego e invitaron á biblioteca. Lá fomos, Vicente máis eu, e recordo que estábamos un claustro que é fermosísimo, o claustro, se non o conocedes, podedes ir, é o claustro do Museo do Pobo Galego. Estábamos ali, moita xente, o presidente da Xunta, o alcalde de Santiago, diferentes institucións, estaban escritores, bueno,
estaba moita xente. Nós estábamos falando co presidente da Real Academia, Víctor Freixanes, Real Academia Galega, e recordo que veo a arquiveira e dice: rapaces, vinde comigo. Ala, fomos a seu despacho e dice ela: esta caixa que hai aquí é para a vosa biblioteca, para o fondo local. Era un montón de libros, folletos e paratas que les tiñan repetidos, e a partir de aí, cada vez que íbamos ao Museo de Pobo Galego, ela ofrecía, non era que nos robáramos. Hubo de todo, pero non o contes por si acaso, Vicente, nunca sei. Quero dicir que temos que agradecer infinitamente a eles, en este caso a Rosa Méndez, arquiveira do Museo do Pobo Galego, tamén ao director da Fundación Fermín Penzol, Kiko Domínguez, e a súa padreira da Fundación Malós Iglesias, por todo o que fixeron por nós. Bueno, por nós estamos falando da Biblioteca Pública, de axudarnos en todo o que nos lle pedíamos. Ben, ese remato. Aquí vamos facer un inciso na nosa presentación antes de contar como chegamos á figura de Don Eloi. Vou ceder a palabra a quen realizou o limiar do libro, que é Víctor Freixanes, o presidente da Real Academia Galega, que hoxe non pode estar físicamente, pero quería participar con un vídeo de benvida. Un saúdo grande aos amigos e amigas da Biblioteca Virtual Municipal de Verín, e moi especialmente a Aurora Prieto e a Vicente Rodríguez, polo seu traballo nesa institución e a súa incansable capacidade de dinamización lectora e cultural nos veciños desa zona, que trascende ademais desas xeografías. Un saúdo grande a todos e a todas, unha honra para min que no seu momento me invitasen a participar neste libro dedicado a unha das figuras ilustres desas terras, que é Eloi Luís André, de quen eu recoñezo que ben pouco sabía, pero que tiven a oportunidade de entrar no seu pensamento, na súa obra, na súa extensa obra, como xornalista, como polemista, como traductor do alemán, como especialista na psicología social, como un home da modernidade da súa época, vencellado ás Irmandades da Fala, que traballou e que polemizou e que defendeu causas tan diversas, ademais da lingua e da cultura galegas. Hai un ensaio de 1931 que eu recomendo especialmente sobre o galeguismo e a personalidade nacional e a cultura galega, onde fai unha defensa ademais forte da lingua como marca de identidade, como algo, como un tesouro, un patrimonio ao que non podemos renunciar, e nestes tempos é moito máis importante ese tipo de intervencións. Por tanto, grazas, repito, é unha honra grande que me convidedes a participar nesta publicación, e ademais nun home que tocou tantos paus diferentes, como dende a defensa do ferrocarril como unha marca de identidade e de modernidade, que iso relaciona ca bella poema de Curros Enríquez, a defensa da lingua, a reforma educativa, outra das cuestións que sempre están pendentes, están necesitadas de revisión. Un saúdo grande a todos, os meus parabéns, e que esta xornada saia con moito éxito. Bueno, pois agora toca a mí. Agora imos ver como chegamos nós a Don Eloi. Don Eloi e a súa tese. No noso caso, estes días, cada un dos ponentes foi contando como chegou. No noso caso, foi por Don Xesús Taboada, non podía ser. Neste libro, Os varones ilustres da comarca verinense, non se escoita? Sí, vale. Entón, é neste libro de Varones ilustres da comarca verinense onde recolle distintas personaxes da nosa comarca, e como non podía faltar a biografía de Don Eloi. Sempre nos chamou a atención o título. O título era Unha vida frustrada.
e despois de falar moitas veces con Xosé Ramón, porque nos insistía unha e outra vez que non cuadraba moito co resto das biografías, pois claro, a nós tamén nos empezaba a chirriar un pouco, non? Porque en todas as outras biografías don Xesús intenta poñer en valor dun xeito moi positivo, ensalzando a persoa sempre, e esta era pois como casi a visión dun fracasado. Bueno, isto vamos a deixalo aquí en impas e logo ao final contovos un poquinho máis sobre esta historia. O segundo que nos chamou a atención é que a pouco que un busque en Google e poña Eloi Luís André, empeza a salir cantidad de información. Nos fixémolo sobre todo nos arquivos e indo directamente ás hemerotecas, en concreto a hemeroteca da Biblioteca Nacional, que xa automáticamente nunha búsqueda simple salen casi 600 resultados. Bueno, e seguía sendo unha incógnita para nós, porque encima a biografía era unha vida frustrada. Líamos os artigos que aí saían, todo eran alabanzas, todo eran sobre a súa capacidade como orador, sobre o saber, sobre a persona dun sabio, non? Noutra búsqueda en galiciana, outro tanto. Non teñen por que coincidir os arquivos, vale? Todo era así. Bueno, nos pareceu moi curioso don Eloi, do que apenas, a verdad, que sabíamos moi pouco, e empezábamos a rascar aquí e alá en un arquivo e en outro, e sempre salía máis e máis. É dicir, cualquier persona, e fago vos aposta, buscades no primeiro tercio do século XX sobre don Eloi, e está en todos os lados. En todos os arquivos onde busquedes vai aparecer unha referencia. Que nos levou a seguir avanzando? Bueno, pois, o de sempre, o que decía Aurora, a dinamización da biblioteca e posta en valor do fondo. Contactamos daquela no ano 18 con Carlos Tibo, Luís André, e comentamos a nosa intención de facer un ciclo monográfico dedicado á persona do seu avó. A acollida foi magnífica e xa nos puxemos a traballar, e el foi quen nos puxo en contacto, por exemplo, con Xosé Ramón García Soto, que foi cando nos coñecemos, con Alberto Blanco, bueno, xa o coñecíamos porque é colaborador habitual da biblioteca, e daquela tamén contactamos con Ramón López, que naquel ciclo non pudo vir, pero sí nos axudou moito porque para acompañar o ciclo fixéramos unha exposición, e a exposición que realmente tiñamos na cabeza non entraría na biblioteca. Non teríamos paredes suficientes para mostrar todo o que fixo don Eloi. Entonces, o que se nos ocurriu foi editar un libro paralelo acompañando a exposición. Vale? O sea, era tanta información que non chegaba. Tuvemos que facer ese pequeno libro. Con todo isto, conseguimos facer un ciclo máis ou menos solvente e atopar as persoas que por lo menos empezaban a dar unha pincelada dun xeito máis global, porque todo o mundo achegase a don Eloi de un xeito parcial, sesgado. Outro detalle que nos salimos tamén, que conseguimos ter o porqué, é do esquecemento. Por que don Eloi quedaba esquecido? Bueno, pois eso creo que o resolveu perfectamente estes días, tanto Xosé Ramón, como Alberto, como Ramón López, e a integridade como persoa e ser fiel a unhas conviccións. Despois daquel ciclo, os netos, os herdeiros, Úrsula, Luís André e Carlos Tibo, Luís André, decidiron confiar en nós o fondo da biblioteca de don Eloi. Nesto teño que decir que Marina Lobelace pois tuvo moito, pero que moito, cando vos digo moito, é que tuvo moito que ver de que hoxe teñamos en custodia os fondos de don Eloi. E gracias a Dios, despois do que ocurriu, pois gracias a Dios. Ese foi esta imaxe, e o levantamento da biblioteca aquel día 22 de agosto do ano 2019, cando recollemos o conxunto do fondo, e no que viñeron a colaborar dúas das nosas nenas voluntarias, Ana e Inés, e saímos con a cantidade de libros. Estou vendo a imaxe e estáme pensando de que se perdeu, non? Bueno, hai que pensar en positivo, Marina. Hai que pensar no que se salvou. Vale.
Bueno, en todo o que veo, antes sí que xa tiñamos a tese, as curvas melódicas da fala. Pero cando fomos a recollela aquel día, unha mañá, un sábado, Carlos non la entregou, a maiores viña outra cousa, non? E eran 5 rolos semellantes a isto. Este é unha copia, no que Carlos Índico nos dixo, e digo textualmente porque se nos quedou grabado, dixo: a miña nai decía que aí estaba a voz do abuelo. Bueno, nin idea de que era isto. Que fixemos? Bueno, pois da tese sí que sabíamos xa do seu contido, porque aparece mencionada en moitos sitios, o Xosé Ramón tiña constancia, sabíase perfectamente, pero dos rolos era unha incógnita. Que fixemos? O que faría cualquera: acudir aos amigos, os que saben. Entonces fomos a falar con Manuel Mandianes, antropólogo e ex director do CSIC en Barcelona, e claro, por supuesto, Miguel Losada e Xosé Ramón, cómplices en todo. Da tese, sí, estaba claro, non tiñamos o miúdo do contido, pero estaba claro o que había. Pero os rolos era unha singularidade. Seguimos buscando. Aquí vou facer a cronoloxía de todos os feitos. A quen recurrimos? Pois a arquiveira do Museo do Pobo Galego, a amiga sempre, Rosa Méndez, que consultou en varios sitios, varios expertos, pero non obtuvo resultados positivos. Entón, sendo Rosa, como é unha persona curtida en 1000 batallas, decidiu con bo criterio que tiñamos que facer unha consulta á entidade de referencia, a Biblioteca Nacional de España. Así, o día 20 de maio do 2019, digo todas as datas porque as temos todos os correos, temos todo documentado. Contactamos directamente, claro, non podía ser de outro xeito, que a directora da biblioteca, dona Ana Santos Aramburu, que xustamente acabábamos de coñecela facía moi pouco tempo, porque foi ela a que nos recibiu na Biblioteca Nacional cando gañamos o premio María Moliner. Entonces, bueno, pues a lo menos non coñecía, éramos xente de confianza. Automáticamente remitiu a nosa cuestión o Departamento de Música e Audiovisuais, e o día 21 xa tiñamos resposta da Biblioteca Nacional por parte da xefa de servicio deste departamento. Leo textualmente: lamentablemente la Biblioteca Nacional carece de rollos deste tipo e de un fonautógrafo, pero si consideran que podemos ayudar en algo, por favor, indíquenoslo. Bueno, faltounos tempo. Xa volvemos a enviar máis documentación, información onde foi feita a tese e todo, pero ao menos xa tiñamos claro de que tiña que ver co fonautógrafo, os rolos, e o que nos estaban certificando é unha cousa moi importante, é que tiñamos nas mans algo, a lo menos, único en España. Si eles non o tiñan, pois nos tiñamos 5 rolos. Mandamos información, como vos digo, e o día 27 de maio respostounos novamente dicindo que se puxeran en contacto ca Mediateca de París, porque facía pouco houbera unha exposición que celebraba o bicentenario de Edward Leonesco de Martinville, que é o inventor do fonautógrafo. E indicaban que esta resposta na que nos decían que tampouco tiñan a Biblioteca Nacional e a Mediateca de París moita máis información, nin tiñan rolos, e que nos remitiramos o Fonomuseo de París. Bueno, puxémonos en contacto co Fonomuseo de París, non recibíamos resposta ao mail e chamamos por teléfono, o máis normal. E o resultado non foi alentador, porque solicitábamos información sobre a conservación, o mantemento, a posible conversión en sonido, e eles tampouco nos indicaban que non tiñan rolos destas características e que a súa experiencia ao respecto era máis ben tirando a pouca ou nula. Que os orixinais estaban no Instituto Nacional de Propiedade Intelectual Francesa e aquí acabou o noso viaxe por o País Galo. Non había de onde tirarse. Lexos de caer en desánimo, deseñamos outra estrategia. É dicir, tiñamos que seguir o fío do fonautógrafo. Alguén o tiña que ter mirado. Eso estaba claro.
con poucas búsquedas, tamén vos lo digo, podedes facer a proba en Google e atoparedes. Que atopamos nós? Atopamos unha asociación americana que se chama The Fair Sons, e o día 3 de xuño do 2019 ás 19:31 horas mandamos o primer correo. Realmente non agardábamos resposta un eco do outro lado do Atlántico, e o que menos esperábamos é que ás 20:08 tiñamos resposta do Dr. Patrick Fester, que, como logo averiguamos buscando máis información, é probablemente o maior investigador. Bueno, este é a tese que non ensinei antes, e estes son os 5 rolos que veñen cunha caixa orixinal e cun recibo ao nome de Dr. André, Herr Dr. André, en 1911. Este é o Dr. Patrick Fester, a web de Fair Sons e o seu blog personal. Con quen atopamos? Pois ben, pois con un dos maiores expertos mundiais no mantemento, recuperación de grabacións antigas. Estaba adscrito nese momento a Universidade de Indiana. Mira que non fomos lexos. O seu equipo no ano 2008, facendo arqueoloxía do mundo do sonido, recuperaron un fonograma, porque o resultado que se obtén dun fonoautógrafo, isto é un fonograma, recuperaron unha canción grabada, que é o primer rexistro grabado do ano 1860, que é unha canción Claro de Luna. El, por a súa publicación dese libro de Future of the Song, estaba nominado no 2013 a 3 Grammy, e este ao menos estaba respostando desde Estados Unidos. É que estas cousas ocurren. Que nos dixo o Dr. Fester? Bueno, pois nos deu datos precisos sobre as condicións de conservación e mantemento, sobre como deberíamos abordar o proceso da digitalización deste material tan raro e singular. E de xeito especial, o Dr. Fester propuxo colaborar dun proxecto internacional que representaba tanto unha oportunidade como un reto. E nos dixo isto: gustaríalles a vos participar nesto? Que máis quere un tonto con un lápiz? Entón, a partir dese día 3 de xuño de 2019 empezou unha carreira de fondo. Unha carreira de fondo donde tiñamos que ir por 3 camiños. O primeiro, búsqueda de todo tipo de información. En todo fondo antigo, habido por haber. Revolvemos moitísimos arquivos. Donde nos centramos? Un deles, o arquivo antigo da Biblioteca da Universidade de Leiden. Que atopamos ali? O maná. Ali está toda a correspondencia que enviou Don Eloi aos seus coetáneos, o profesor Wundt, a Eucken, ao profesor Salou, con todos. Nos tiñamos as cartas de volta, que estaban xa digitalizadas, pero ali está o resto. Bueno, cual foi o segundo camiño? A tese. A tese está en alemán, un alemán de principios do século, manuscrita, foi un traballo duro, arduo, pesado, todo o que vos diga vai ser pouco. E encima a caligrafía de Don Eloi non axudaba. Aquí temos que facer unha mención moi especial, de verdad, e con agradecemento a Mónica del Castillo e Rubén Couto, porque eles son naceron en Alemania, son alemás nativos, e foron os encargados da transcripción de todo isto. Folles un traballón, cando vos lo digo, é traballón. A maiores Rubén, que non quedou satisfeito solo con eso, tamén se encargou da traducción, da primeira, da segunda, terceira. Xosé Ramón, eu perdín o número delas, porque teño vos que decir que remataron Xosé Ramón e Rubén traducindo xa párrafo a párrafo para darlle un contido xeral. O sea, o traballo foi inmenso. O sea, todo isto, claro, Xosé Ramón desde Burgos, Rubén aquí, e mandándose información un ou outro a punto de esturarlles a cabeza.
O traballo que se realizou non foi tan malo cando unha empresa independiente nos deu o estándar de calidade ISO 9001 e 17100, indicando textualmente que daban por boa a traducción e que o texto reflexa fielmente o contido e o significado e o estilo do original, tendo en conta a complexidade dun texto manuscrito a comenzos do século XX. O sea, que tan mal non o fixera. Noraboa. E o tercer camiño, os rolos. Do mesmo xeito que íbamos avanzando nas transcripcións, traducións e búsqueda de información, nos seguíamos ca digitalización dos rolos. Temos que decir que a digitalización dos rolos foi feita toda na biblioteca. Do principio non tiñamos ni un escáner tan potente como nos pedía o Dr. Fester, porque unha das cousas que nos indicaba é que tiñamos que ter un escáner con 2.400 puntos por pulgada. O rolo en sí non é máis que un papel afumado no que o fonoautógrafo, bueno, logo supemos que realmente non era un fonoautógrafo, unha membrana vai marcando, vai gravando ondas de sonido, vale? De aí ven esas ondas, esas curvas, de aí ven o nome das curvas melódicas das linguas, vale? Todo está vinculado. Cada rolo ten unha longitude distinta e un estado de conservación distinto. E para digitalizar a eso, isto conto para que vexades a complexidade, porque aquí hubo 5 anos de traballo. Para digitalizar a esos 2.400 puntos por pulgada, isto non se pode digitalizar ao largo dun escáner, sino que había que ir digitalizando en función do rolo en cuestión entre 6 ou 7 centímetros. Aí variaba as veces. Logo, con moita paciencia, e Photoshop ibas a imaxe número 1 pegándoa exactamente onde terminaba a 1 ca 2, a 2 ca 3, a 4, hasta xerar unha imaxe panorámica de todo o rolo. Cada imaxe digitalizada está en formato profesional, está en formato TIFF. Cada imaxe ocupa uns 50-60 megas, para que entellades en conta. A imaxe en total non se podía poñer, o sea, os ordenadores botaban fumo. Eran gigas cada imaxe. De feito, un dos rolos, porque vedes aí as dimensións, o rolo 1, que é esta digitalización del, só son 2 metros, pero o rolo 2 son 7, o rolo 3 son 8,6, pero o rolo 5 son casi 16 metros. Son 240 imaxes. Pegar 240 imaxes para sacar unha única imaxe era imposible. Cos nosos medios, imposible. Entonces, o que fixemos foi poñerlle da 1 a 33, da 34 hasta 70 e pico, distintas partes, para que o Dr. Fester desde Estados Unidos volver a pegar e unir cada unha delas. Foi un traballo laborioso e deu de sí, desde logo que deu de sí. Estes fonogramas, estas imaxes, aquí o vedes, a parte superior, esa onda é unha onda de diapasón, pero a que nos interesa é a onda sonora a máis fina que a que está, vos desde aí non o veredes, habría que utilizar ampliado, esta imaxe está ampliada, é a de abaixo, que é onde está a voz. Vale? Bueno, sobre os rolos e a tese, Xosé Ramón ten para rato. Volvo a unha cousa do principio que deixei aí, e era sobre a biografía que nos deixou don Xesús Taboada. A medias, entre todo este traballo, tocounos unha pandemia. Bueno, a pandemia pois deu as desgracias que deu, pero a nos deu moito máis tempo para dedicarlle a isto. E un día, Xosé Ramón non paraba de decir que aquelo, esa biografía non cuadraba, que non tiña nada que ver co resto. As outras estaban en positivo e esta chirriaba un pouco. Bueno, sí, nos dábamos conta que sí, tiñámoslo diante, sí. E un día entre maio e xuño de 2020, en plena pandemia, a Aurora estaba na biblioteca, eu estaba na casa teletraballando, pero co teléfono nos chamábamos, busca en tal arquivo, vamos a tal. Bueno, chámame a Aurora e díceme:
cegos, Vicente, estamos cegos. Por qué? Porque tiñámolo diante. A solución, a biografía de Don Xesús, tiñámola na biblioteca. Porque tiñamos a carta original de Otero Pedrallo, datada en febreiro do ano 46, feita en Trasalba, na que explicaba a figura de Don Eloi, estaba lle dando conta a Don Xesús Taboada. Pero que a maiores, hai un pé de páxina nese libro donde Xesús Taboada indica que la mayor y mejor parte de esta biografía se la debo a don Ramón Otero Pedrallo, y el lector podrá, sin esfuerzo, discriminar mi pobre cañamazo de la prosa evocadora del gran escritor galego. Hasta don Xesús nos lo estaba dicindo, e nos cegos. Bueno, o traballo do libro non é noso, realmente. Quen levou o traballo son eles, porque eles son os verdadeiros profesionais que lle deron conta de todo o que don Eloi ten nesa tese, e todo Dr. Patrick Fester, porque tamén vai un artigo del, Xosé Ramón e Miguel Osada. Pero durante este camiño tuvemos moitos cómplices, moitos amigos que nos axudaron, escritores, xente de arquivos, pero hoxe vou a traer a un amigo. Durante o período da pandemia non podíamos facer actividades na biblioteca, entón o que se nos ocurriu, a Aurora e a min, foi facer videoconferencias con escritores, outros ponentes, Miguel tamén participou, obviamente, e emitilas en directo aos centros de ensino. Un dos amigos que colaborou, pois xa non está. Entonces dixo ese está naco. Levanta a mão. Bueno, entón, pois vou facer a última pregunta, se che parece ben, e se non, pois se che parece ben. Domingo, eu sei que a túa calidade literaria moitas veces tes que escoitala. Sei que escribes e logo, ao terminar un capítulo, tes que lelo. En voz alta, sí. Sí, en voz alta, claro. Sei que incluso te chaman a atención na casa por falar solo. Como sería de melódico? Tes curva melódica na túa falar? Falasme de Eloi e André, do seu estupendo estudio sobre a sonoridade das linguas. Vexete alguén, Sí, que outro dos berinenses ilustres. En realidade eu creo que non existe unha lingua máis melódica da lingua romances, probablemente co galego, co portugués do Brasil, co italiano teríamos aí o podium de melodía en linguas romances. É verdade que escribir en galego incluso axuda a ter ás veces a fantasía de estar escribindo mellor do que está a facer en realidade. Eu lembro un discurso de agradecemento do Premio Príncipe de Asturias, daquela era Príncipe de Asturias aínda, de Apol Auster, o escritor neoyorquino, no que el naquel discurso falaba explicaba por que estaba escribindo ben cando facía. El, ao final, a conclusión era que non era capaz, non era quen de dar unha explicación real a por que escribía ben cando facía, porque a resposta non era literaria e non era conceptual, era musical, e que tiña máis que ver coa música e coa sonoridade que co concepto real das palabras. E creo que é moi acertado, polo menos no que ten que ver comigo. Non se trata de escribir en prosa poética, non se trata de cantar mentre se escribe, pero sí que escribir ten que, de algún xeito, ten que ser un pouco como unha cantiga de verse, ten que acunar e ten que levar a un lugar determinado, e aí é fundamental a sonoridade, a melodía e tal. Nisto, bueno, xa non vive, se vivise
o profesor André pois podería nolo explicar de maneira sobresaínte. Levanta a mão. Bueno, impresiona un pouco ter que intervir xusto despois de Domingo Villar, sobre todo porque un pouco despois de que el dixera esas palabras naquel acto, naquela actividade da biblioteca, tamén eu estuve interaccionando con el, non? Entón, bueno, venenche a memoria pois moitas cousas, non? Volvendo un pouco ao fío que traíamos, bueno, é verdade que non temos o libro, pero houbo avances, non? Houbo avances, isto foi unha especie de tarxeta de visita, non? Que producimos aquí na biblioteca para tratar de explicarlle a todas esas portas as que se chamaba por que nós estábamos empeñados neste asunto, non? Entón, como era complexo de explicar, era un pouco a veces inintelixible para moitos deses que estaban detrás das portas, pois decidimos que igual unha maneira de facelo era facer esta maqueta do que podería ter sido nun futuro e que agora é, gracias fundamentalmente a Xosé Ramón e ao profesor Patrick Fester, o que hoxe nos trae aquí a esta tarde. Eu teño o compromiso de 5 ou 6 minutos para explicar, é xusto que sexa así, e tamén hai que resolver, antes de nada, teñolle que dedicar un minuto a resolver unha injustiza, non? Que claro, como estou aquí sentado no medio da mesa, ao redor dos verdadeiros artífices de todo isto, parece que eu tuve nesto un papel moito máis relevante do que en realidade tiven. Non é certo. As miñas funcións foron probablemente, de todos os que estamos hoxe aquí nesta sala, as máis instrumentais e meramente auxiliares, non? Eso que quede claro. Estou sentado nun sitio que non me corresponde e probablemente consumindo un tempo que tampouco me corresponde. Corresponde, e insisto moito máis, tanto a Rubén Couto como a Mónica del Castillo estar aquí nesta mesa, porque volvo a insistir neso. A min as miñas dúbidas, as dúbidas que tiñamos todos dende un primeiro momento, dende un primeiro intre, eran absolutamente descomunais, porque tentábamos facer unha cousa absolutamente anómala e bastante colosal, como é desenterrar a un titán escarbando na praia coas mans. Quedadevos, por favor, con esta idea, porque eu tiña preparado para falar moito máis, pero isto vai ter unha conclusión ao final. Bueno, o compromiso foi falar tamén de este asunto como un caso de xestión do patrimonio cultural, e eu, como son a veces un pouco macarra, ainda que non o poida parecer, pois vou falar deste asunto en clave de patrimonio, o sea, de xestión do patrimonio cultural. Xa temos un problema fundamental de primeiras, que é misturar tres conceptos absolutamente evanescentes, ambiguos e moi problemáticos, como son patrimonio, xestión e cultural. O día de hoxe, prácticamente nadie sabe no mundo que demonio é eso da cultura, hai 50.000 definicións, polo tanto está basicamente sin definir, porque cultura pode ser prácticamente calquer cousa. E xestión do patrimonio ten unhas connotacións económicas absolutamente impepinables, non? Absolutamente demoledoras. Resumíndome a min mesmo, vou tomar a definición canónica que existe hoxe en día, vamos a chamarlle así, a definición canónica da xestión do patrimonio cultural, que ven definida nada máis e nada menos que pola UNESCO, non? Entón, para a UNESCO, a definición do patrimonio cultural sería o que se subsume nesta conxunto de frases, non? O patrimonio, estou traducindo directamente deles, o patrimonio é cada vez máis importante para a sociedade. O sea, a UNESCO descubre o patrimonio hai pouco tempo, porque esta frase está tomada do manual do que sae toda a xestión do patrimonio en medio mundo, non? Neso que chamamos o mundo occidental ou Europa e sus amigos.
todo eso sae desta frase. Este é un manual canónico a partir do que beben todos os departamentos culturais prácticamente de todo o mundo. Entón, di que o patrimonio é cada vez máis importante para a sociedade. Está falando casi como un descubridor decimonónico de que o patrimonio existe, non? La razón de ello no está del todo clara, di a UNESCO. A propia UNESCO non sabe exactamente por que o patrimonio é importante, pero intúe que é importante para as sociedades. Pero probablemente ten que ver co ritmo crecente da modernización e coas dimensións do cambio da sociedade. Está dicindo que hai unha cousa que lle estamos chamando patrimonio que probablemente ten algún outro nome. Ese outro nome, xa vos lo adianteu, vai ser tradición. Como a sociedade está cambiando a unha velocidade colosalmente rápida, a taxa de cambio é tan rápida, o patrimonio está, esa nova idea de patrimonio que se está xestando e que a propia UNESCO recoñece que non sabe moi ben que é, está entrando en competencia con unha antigua maneira de comprender o que é cultura e o que é eso que hoxe en día chamamos patrimonio, e que sempre se lle chamou tradición. Ben, en tales circunstancias, los vestigios de las sociedades del pasado, parece que as sociedades do pasado son cousa do pasado, como se toda a tradición xa estuvese abolida, amortizada e fora xa de xogo. Os vestixios das sociedades do pasado poden deparar unha sensación de pertenencia e seguridade. Está dicindo que as cuestións psicolóxicas son o que enchen o oco de valor que deixou, o que está deixando o coñecemento da música tradicional, das linguas minoritarias, das linguas tradicionais. Todo iso é unha cuestión para a UNESCO, intúe eu que é casi como de segundo rango, non? Está chamando unhas cuestións psicolóxicas, como se fosen evanescentes. Ben, para as sociedades modernas, eso que falta, pois transfórmase en patrimonio. E teñen que ser un punto de ancoraxe nun mundo que se transforma rapidamente. Ademais, en moitas sociedades o patrimonio pode ser un importante factor definitorio da identidade. Pode ser un importante... Vamos a ver, eso é a identidade. É que o patrimonio, eso que estamos chamando patrimonio é a identidade. Non é que pode hacerlo, é que o é. A non ser que estemos fabricando unha outra cousa, unhas identidades novas. Comprender el pasado pode ser de gran axuda para xestionar os problemas do presente e do futuro. Ben, entón, con todo isto un pouco dando voltas todavía na nosa cabeza, este asunto eu vou non negar dicindo que a xestión do patrimonio, incluso inda que o traduzcamos a este idioma ou esta xerga de institucións como UNESCO, ten que consistir en gastar a nosa propia tradición, a nosa propia identidade. Esa debería ser eso que hoxe chamamos xestión do patrimonio. E para iso temos que coñecer quen demonios somos. E para saber quen demonios somos, é moi importante saber de onde vimos, un clásico, para onde camiñamos. Por iso hai que saber quen é Eloi Luís André, e por iso hai que saber tantas cousas. E por iso este modelo ou esta acción de xestión e divulgación da xestión do patrimonio ten este aspecto coral que vedes hoxe aquí. Un aspecto de traballo descentralizado, de traballo voluntario, fora de eses condicionantes económicos que parece que son de primeira orde para o modelo de xestión do patrimonio que promove a UNESCO e, polo tanto, dende aí para baixo, toda a pirámide de xestión do patrimonio de todos os departamentos. Pois nós, dende aquí, o que estuvemos traballando entonces dunha maneira extravagante, no sentido etimolóxico de dar voltas por fora desto. E probablemente por eso, ou esa sexa unha das explicacións de que tantas e tantas portas as que chamamos, pois non nos fixeron ningún caso, porque non o entendían. Porque eles falaban o idioma destas sociedades modernas que igual para elas, como non teñen ou están perdendo a súa identidade tradicional e necesitan adquirir unhas identidades novas, como eles falan esa lingua, como eles falan esa xerga, pois igual non entenderon a imaxe titánica, absolutamente titánica, dun persoeiro como é Eloi Luís André, porque tendeu unha ponte entre un mundo que xa nin siquiera existe, porque, bueno,
para falar rápido, moitas veces decimos que esta tese foi feita en Alemania. Alemania non existía. Esta tese foi feita no reino de Saxonia, que ainda existiu hasta 1918. O alemán en sí mesmo era unha lingua que se estaba todavía xestando. Unha parte dos problemas que tuvo esta xente a hora de transcribir e traducir é que aquelo era todavía un magma idiomático que ainda non estaba perfectamente ben definido. Hasta ese extremo. Ben, pois un proxecto desta natureza e desta enxundia para o que nos ten que servir é para termos claro que nós xa temos unha identidade que probablemente non hai que cambiala por ningunha outra identidade moderna, senón facer o que sempre fixo a tradición, que non é quedar mirando o pasado, non, eso non é a tradición, senón actualizar e revivir novas formas dese mesmo pasado. Ou sexa, o que en antropoloxía xa se definiu hai moito tempo como que os seres humanos parece, isto é unha frase que non é miña, dun clásico da antropoloxía como é Levi-Strauss, traducido ao galego, por certo, hai pouco tempo por un amigo, as sociedades humanas parece que están construindo constantemente mitos enormes para inmediatamente abatilos e cos pedazos construir novos mitos. Pois eso é o que temos que facer. Subírmonos aos hombros de xigantes como Eloi Luis André para seguir camiñando mantendo a nosa identidade. Non é necesario quen queira que asuma a identidade que lle dé a gana, pero non é estrictamente necesario. Entón, de eso vai todo este asunto. Básicamente, de opoñerse a unhas correntes ben establecidas e seguir camiñando nunha dirección que nos marcaron grandes rapaces de aldea como foi Eloi Luis André, que basicamente é o que era. Gracias. Perdón, e este é o noso fetiche, a tese existe, está negro sobre blanco, esperemos que algún día de desenvolvementos todavía mellores. Ben, boa tarde. Despois do que dixeron os meus compañeiros, vexo que as cousas van por un camiño un pouco distinto do que eu tiña preparado. O meu era máis académico, o de agora é máis coloquial e emocional, de modo que vou cambiar todo o que ia dicir. Unha das cousas polas que é coñecida a Biblioteca de Verín é polos ciclos de novela negra, non é así? Ciclos sobre a novela negra. Histórica e negra. Bueno, pois, entón, a miña historia podía contarse millor como unha novela negra. Unha novela de misterio na que dun modo casi casual vinme levado a este señor, a quen chaman Don Eloi, pero eu como levo tantos anos tratolle de tú. Digo Eloi sempre, porque séntome ás veces como unha especie de sobrinho adoptivo, unha cousa así, a cantidade de horas que metí nel. Eu comecei a traballar cando rematei a carreira en Santiago e fixe a especialidade en Salamanca sobre psicoloxía da linguaxe, sobre o tema da linguaxe infantil, como aprendían os nenos a falar en galego. Ese era o interese da miña tese de doutoramento. Entón, cando estaba facendo, pregunteime: isto en Galicia non se tratou antes, nun sitio onde hai un interese grande, polo menos por unha parte da poboación, polo idioma propio que é o galego, debeu haber certa preocupación. Entón comecei a falar con xente maior e a preguntarlle: ti sabes se alguén tratou isto? E ali saíron 3 nomes. Saiu por unha parte Xoán Vicente Viqueira, psicólogo, que tamén estivo en Alemanha. Saiu un coruñés que era Manuel Díaz Rozas, que foi inspector de educación, e apareceu Eloi Luis André. Eu cheguei a Eloi Luis André polas indicacións dun galeguista, Xenaro Mariñas del Valle, co que tive a amistade e que me regalou Galeguismo, o libro de él, e faloume do grande respeto que había entre os galeguistas por Eloi Luis André. Foi así como comecei. Fun recollendo cousas, a ver. E había un dato curioso que aparecía na biografía de Taboada, que era unha tese feita en Alemanha. Poucos anos despois,
a tese foi exposta en Santiago, na Universidade de Santiago, na Facultade de Psicoloxía, creo que foi no mes de marzo do ano 1994. Estivo exposta ali 2 semanas, eu non puiden vir, pero conseguín o catálogo. Estive moi atento a ver se alguén producía algún tipo de análise sobre o que había ali. Ali había o material que tiña a familia de Luís André na casa. Estaban os rolos, estaba a tese, estaban os libros, as cartas de Bunt, todo eso estaba ali exposto. E viña de outra exposición que se fixera antes na Universidade Autónoma de Madrid, tamén na Facultade de Psicoloxía. A miña sorpresa é que de aquela exposición saíron 2 artigos de 2 profesores de Santiago que falaban de Eloi, citaban a tese, pero a miña sorpresa é que ninguén abrira a tese para ver que había dentro. Quedei asombrado. Entón, bueno, pasou o tempo e por fin escribín algunha cousiña falando do interesante que sería mirar ese material e co paso dos anos cheguei a ter contacto con Carlos Tiebó. Entón, presenteime un día en Vilar de Bos, de acordo con el, para mirar o material. Para entón eu xa estaba convencido de que sabía máis ou menos de que ia o traballo, estaba convencido de que estudara o galego en Leipzig. Tiña pistas por un ourensano, tamén un home maior, Paco Gando, que foi académico, que foi un dos últimos galeguistas que ingresou no Seminario de Estudos Galegos. Entrei en contacto con el, en fin, por unha circunstancia, e falei moitísimo con el, pregunteille que se sabía, e vin que sí que se sabía algo, pero pouco. E para min foi bastante o que fixera un traballo sobre a linguaxe en Alemanha, que comparara idiomas, o sea, deume certas pistas. E había outro artigo que publicou Eloi en Madrid, despois de vir de Alemanha, que foi o que me convenceu de que ali estaba o galego metido. Entón, fun a Vilar de Bos, abrín o documento, fun directamente ás tábuas finais, vin como era, máis ou menos, calquer persoa que fai unha tese, máis ou menos recoñece a estructura, entón, para saber o que había ali, vi que había unhas tablas, 4 follas de tábuas, no fin, e fun mirar directamente as tábuas, ali vin Galicis, dicen, aquí está o galego, o que eu buscaba. Pedinlle permiso a Carlos, levei a tese comigo a Burgos para escaneala para que quedara nun CD e calquer persona que viñera e tivera interese poidera acceder ao material. Isto foi no ano 2010. E a partir de aí quedoume o inicio da novela negra, que era responder a 5 preguntas bastante complicadas. A primeira era a psicoloxía. Por que lle interesaba tanto a Eloi a psicoloxía e que quería facer con ela? Entón, reconstruir isto non foi nada simple, porque a vida del é un mare magnum de traballos. Entón, había que poñer orden en todo tipo de cousas. Esa foi a primeira. A segunda era Leipzig. Leipzig era a meta de todos os que querían chegar a un posto destacado no mundo da psicoloxía. Había que averiguar un pouco como funcionaba aquelo, eso era máis fácil. A terceira era a actividade de Eloi en Leipzig. Isto era xa máis complicado, había que saber todo o que fixera ali. A cuarta era, obviamente, estudar o propio manuscrito e para eso necesitábamos traducirlo primeiro, o tema, os idiomas que estaban ali, o contido, en fin, todo aquelo, e como o grado de elaboración no que estaba, que faltaba por facer, porque había un problema que non se chegou a publicar. E o último, a quinto misterio, era saber que lle aportou a él o traballo en Leipzig. Cada unha destas preguntas é bastante longa de contestar, pero vou dar un resumen de cada unha delas. A primeira, a psicoloxía. Por que e para que a quería? Bueno, pois a resposta aquí é bastante simple. A psicoloxía, hoxe todo o mundo sabe o que é un psicólogo e sabe o que é a psicoloxía. Pero a primeiros do século XX nin existía a profesión de psicólogo, nin se sabía exactamente o que era a psicoloxía, porque había 2 cousas. Había, por unha parte, reflexións filosóficas, 2000 anos de reflexión filosóficas interesantísimas, hai que dicilo, sobre a mente, sobre a memoria, e despois había outra cousa que estaba nacendo en Alemania, que era un modo de analizar o funcionamento mental utilizando aparatos tomados da medicina.
O home que fixera esta mistura de cousas era efectivamente médico, era Wilhelm Wundt, era médico e filósofo. E o que fixo foi aplicar os métodos da medicina no mundo da psicoloxía. Entón, claro, el podía medir a memoria. Isto interesaba aos abogados porque, para saber se o que conta unha persona nun xuízo se pode confiar nel, os estudos da memoria teñen interese. Interesaba aos mestres porque el tamén medía o aprendizaxe. Interesáballe tamén os médicos, porque a investigación científica da vida mental podía aportar cousas para entender o que era a enfermedade mental. O sea, interesou a moitísima xente. Entón, a psicoloxía foi unha revelación, a psicoloxía de Wundt. Había xente noutros países que seguían as novidades da psicoloxía como pasa hoxe coa inteligencia artificial, para entendernos. Un deses foi en España Eloi, que estaba fascinado co que se contaba da psicoloxía. E para que quería a psicoloxía? Xa contei outro día aquí que Eloi era un home preocupado polo problema social de España, España que veía en plena decadencia, unha cultura que perdía peso no mundo continuamente. Entón, el pensou que o millor que se podía facer era aplicar a psicoloxía social, por unha parte, para estudiar os problemas de España, e por outra parte, utilizar a psicoloxía para mellorar a educación. Eran as ideas que tiña na cabeza. Había que reformar a educación, pero a psicoloxía, co tempo, podería dar métodos para valorar ben como se facían as cousas. Isto era o que el tiña na cabeza. Entón, el tiña na cabeza tamén ir a Leipzig, porque ali era onde estaba Wundt. Ben, que había en Leipzig? Esta é a segunda pregunta. A primeira xa temos máis ou menos contestada. A segunda é máis simple. En Leipzig estaba o Instituto de Psicoloxía Experimental de Wundt, que era onde se facía este tipo de traballo. Ali chegaba cada ano un montón de xente de todo o mundo. Un montón de xente. A ver, a forma, o nivel máis elemental do que se facía en Leipzig era un curso de 6 meses. Aí había entre 400 e 500 personas todos os anos. É un número grande se pensamos que en Salamanca había 800 estudiantes en toda a universidade. Pois entre 400 e 500 marchaban ali a Leipzig para coñecer de modo xeral a psicoloxía. Os que tiñan un interese máis específico na psicoloxía experimental facían 6 meses máis. Entón coñecían as técnicas de laboratorio e os aparellos que se utilizaban. Neste nivel xa había uns 140 estudantes, o sea que había unha selección grande. E deses, os que querían formarse como psicólogos experimentais eran escollidos por Wundt. Non era unha cousa voluntaria, eran entre 5 e 15 cada ano. Isto era o que pasaba en Leipzig. Ben, xa temos respondida a segunda pregunta. Chega a terceira. Eloi va a Leipzig conseguir cunha bolsa da Junta de Ampliación de Estudos dun ano de duración. Un ano de duración era o tempo para facer a formación elemental e a formación, digamos, xeral de psicoloxía experimental. Pero el non quería eso. El quería facer todo o ciclo, os 2 anos. Só tiña un ano de formación. O caso é que marchou ali, matriculouse, comenzou a formarse no instituto e tivo que superar unha serie de dificultades complicadas. A primeira delas era o alemán. El estudar alemán nos anos anteriores en Madrid, pero unha cousa estudar alemán, outra cousa vivir en alemán. El debeu pasalo mal inicialmente, pero conseguiuno porque, de feito, como digo, Wundt escolleuno no segundo, para facer o segundo ano. O segundo problema que tiña el, moi complicado, era que a beca duraba, a bolsa duraba un ano. Necesitaba que lle deran tempo para continuar no instituto. Non lle deron cartos, pero deronlle permiso. Entón quedou o segundo ano vivindo pola súa conta. Negáronlle os cartos. A frase da resolución da Junta di literalmente que pode quedar ali pola súa conta, sin subvención algunha. E así foi como tivo que empezar o segundo ano, vivindo dos aforros e facendo traducións para sacar diñeiro. A cousa non era simple, porque
que estaba no instituto, tiña que pagar os experimentos. A parte, tiña que pagarse a estancia ali, e ademais el tiña un programa de investigación da cultura alemanha que era parte do seu interese de renovación da cultura española. Entón, fixo de todo. A parte do traballo no laboratorio que lle ocupaba 50 horas a semana, el visitou as escolas de Leipzig para estudar como estaban organizadas. Viaxou por todo o país para coñecer a cultura. Reuniu información sobre como funcionaba a vida alemana e con eso formou un libro que se chama Cultura Alemana. Despois investigou todos os pormenores da organización e da vida da universidade e con eso fixo outro libro que se chama Mentalidade Alemana. Traduciu a Introducción á Filosofía de Bohm, que son 2 tomos. Preparou 3 memorias que suman 100 e pico de páxinas para a Xunta de Ampliación de Estudios. Continuou escribindo en periódicos españois. Participou na Asamblea Valona de Lovén, onde deu unha conferencia sobre reforma do ensino. O sea, non paraba de traballar. Isto era o que facía el en Leipzig. Hai unha frase que resume perfectamente a súa situación, a frase del: desde hai 2 anos parece que vou coa miña actividade viaxando en tren expreso, dicía el de si mesmo. Xa sabemos, entón, temos a terceira pregunta, o que fixo en Leipzig. Fixo, por unha parte, o traballo do laboratorio, por outra parte, averiguar todo o que podía sobre a cultura alemana, porque el quería aplicalo como modelo de reforma en España. Teño que dicir aquí unha cousa: el se lle acusaba de ser xermanófilo, de que quería traer aquí a España as ideas da Alemanha. Non é certo. El non quería que nas escolas de España se estudara o que se estudaba nas escolas da Alemanha. Isto é estúpido. El o que quería era que o resultado da educación tivera a mesma eficacia que tiña ali. De modo que o que estudiaba era a organización. Fixe un traballo fantástico, non sei como puido facer todo. Ben, e chegamos así á cuarta pregunta, a investigación. Non me podo estender, e sinto moito, porque é a parte que máis me gusta de todo, que é o contido do manuscrito. Darei 4 ideas. O que fixo Eloi foi un traballo que lle encargou Wundt. El non escolleu o tema. En Leipzig, os estudantes non escollían o tema de investigación. O que o decidía era o director de investigación. Entón, a el dixeronlle que tiña que traballar sobre a relación entre estados emocionais e a fala. Esta era a idea que tiña. Ben, el aceptou. Aceptou a pesar de que era algo verdadeiramente complicado, porque é un traballo de física acústica, por unha parte. El non tiña formación para facer isto. A maiores de todo o que contei, tivo que estudar matemáticas, física, porque era un tema para o que el non estaba preparado na Universidade Española. Non se estudaban estas cousas nas carreiras de, digamos, de letras. Entón, tivo que aprender todo. Tiña que comparar inicialmente 5 idiomas. Ben, Eloi era un home creativo, entón reflexionou sobre o asunto e dixo que sí, que o facía, porque era o que el quería, formarse como psicólogo experimental. Entón estudou a teoría e propuso unha metodoloxía de traballo. Pero, mentre se estaba reflexionando neste asunto, pasou unha cousa que non estaba prevista no guión. Inicialmente as linguas que lle propusera Wundt, como digo, eran 5, eran linguas romances e linguas xermánicas. Nas xermánicas, a ver se o teño por aquí, porque xa non recordo moi ben como eran cada unha delas, porque as cambiou. As xermánicas eran inicialmente, vou dicirvos, inicialmente eran alemán e inglés, e as latinas eran italiano, español e romanés. Eran as que tiña que estudar. Pero pensou nun pouco, e aí aparece o carácter del, o carácter pragmático de home que cando se pensa nun problema chega ás últimas consecuencias. E modificou o plano, pasou de 5 a 10, e unha delas foi o galego. Entón, pasou a ter nese momento o alemán, o inglés, o holandés, o castelán,
o galego, o romanés, e despois o grego, o lituano, o xaponés, non me acordo cal máis, porque, en fin, 10 en total. Este foi o proceso complicado que el tivo en Alemanha. E teño que dicir aquí, facer un pequeno inciso sobre a introdución do galego. A introdución do galego non era nada simple. Non era nada simple por un motivo. Primeiro, en España o tema do galego era un tema complicado. Apenas había tradición científica, máis ben non había ninguna, había 3 gramáticas pequenas nese momento que se fixeran, pero por outra parte Eloi vivía nun mundo abertamente hostil ao galego. O seu primeiro profesor, Juan Sieiro, que era unha persona excelente por outra parte, pero era un dos partidarios da teoría da morte do galego. Publicou un artículo antes de ter a Eloi como alumno, tivo unha polémica con Murguía, o marido de Rosalía de Castro, na Ilustración asturiana española. Tivo unha polémica forte con el, porque Murguía dicía que non, que o galego era un sinal de identidade importante. A segunda persona importante tamén na vida de Eloi foi Unamuno, que nese momento era enemigo declarado do galego. Primeiro quixera ser catedrático de euskera, e como o botaron fora, voltouse contra o euskera. Entón anunciou tamén a morte do euskera, unha cosa moi propia de Don Miguel. Era un home emocional, entón, en fin, de grande valía, pero de reaccións un pouco extremas. A terceira persona importante na vida de Eloi, a que lle abriu as portas en Madrid e o meteu no Ateneo, foi Antonio Sánchez Moguel, que era catedrático, despois foi o decano da Facultade de Filosofía de Madrid, foi presidente do Ateneo, era un home declaradamente enemigo do regionalismo. Polemizou tamén con Manuel Murguía. E unha persona tamén importante na vida de Eloi en Madrid era Emilia Pardo Bazán. Emilia Pardo Bazán, que tivera unha actuación complicada, en fin, que hoxe cando lemos estremece pola falta de escrúpulos con que se fixo. Falo do que fixo cando morreu Rosalía de Castro. Rosalía de Castro morreu no verano do ano 1885 e poucos días despois de morrer ela, o Círculo de Artesanos de Coruña, que estaba presidido polo señor Quiroga, que era o marido de Emilia Pardo Bazán, decidiu facerlle unha homenaxe grande que se celebraría en Coruña e para que foi nomeada presidenta Emilia Pardo Bazán. Toda a organización desto fíxose sin o menor contacto coa familia. Murguía enterouse de que se estaba preparando unha homenaxe á súa muller recén morta polo libreiro Martínez Salazar, que foi o que lle contou, porque non quería que se enterara pola rúa. Non invitaron a familia. E non só foi así, sino que a quen invitaron foi a Emilio Castelar, que foi o presidente da Primeira República. Castelar tiña amistade con Rosalía, fixera o prólogo de Cantares Gallegos, entón era un home que en fin, relacionado con Rosalía. Pero o acto era realmente un acto político, era un acto que axudaba a Castelar a reorganizar os republicanos, e o papel de Emilia Pardo Bazán, se o leemos con un pouco de cuidado, pon os pelos de punta, porque o que fai é un estudio sobre a poesía regional galega, onde vese que é unha muller de moita valía, todo isto é certo, está maravillosamente escrito tamén, pero vese primeiro que non coñecía ben a obra de Rosalía de Castro, de feito, liquida Follas Novas, o libro máis importante de toda a historia da literatura galega, nunha frase, dicindo que é un libro choromicón, o sea, unha falta de comprensión de tal magnitude que leva a pensar se o leera. Se o leera inteiro. Eu teño dúbidas, e polo que se garda da correspondencia da condesa con Manuel Martínez Salazar, sabemos que neses días pediulle que lle conseguira as obras de Rosalía de Castro porque prestarallas a alguén e non as tiña na casa. En fin, non hai por que ser malicioso, pero
son cousas terribles. E o peor de todo o discurso é que o que di é que o galego está ben para falar das fontes, da aldea, destas cousas, pero que non é un idioma de cultura. Entón, eso gañoulle a enemistade permanente de Manuel Murguía. Esta era a terceira persona importante na vida de Eloi Luís André. De modo que aparecer de repente dicindo que o galego era digno de estudio científico era un paso complicado. Era un paso complicado porque el mantiña moita relación con Sánchez Moguel, con Emilia Pardo Bazán e tiña todavía moita amistade con Unamuno. Entón, dar ese paso en Alemanha é sorprendente, porque non estaba na súa trayectoria e non podía ser ben acollido en España. E, sin embargo, o fixo. Por que o fixo? Porque, xa o contei outro día, Eloi, cando reflexionaba sobre un problema, continuaba e chegaba ás últimas consecuencias independentemente dos problemas que iso poidera producirlle. Fixo toda a vida, e tamén aquí. E así foi como o galego, por primeira vez na historia, entrou nun laboratorio. Teño que dicir outra cousa, tamén meteu o castelán, que espero que persoas máis preparadas do que eu poden dicir quen o meteu nun laboratorio antes. Porque eu, por máis que mirei, non consigo encontrar ningún estudo de laboratorio do castelán anterior ao de Eloi. Os seguintes que hai son do 14, do 16 e do 18, son os que hai, pero do ano 1911 para atrás eu non coñezo ningún. Ben, así foi como meteu o galego na investigación. Non vou contar como se fixo, porque é un pouco longo. O que el buscaba era ver se se podía identificar unha curva melódica propia de cada estado emocional e se os idiomas eran diferentes neste aspecto. El conclúe que sí. Este foi o traballo que fixo en Leipzig. O traballo, desde o punto de vista experimental, tremendo. Total, realizou algo máis de 300 experimentos e para a tese utilizou 164, que están resumidas nas táboas do fin. Cada unha das liñas é un experimento, son 164. As táboas que aparecen no manuscrito mostran os valores que obtivo para os diferentes grupos lingüísticos e a partir de aí saca as súas conclusións. Completouno todo en Alemanha, de modo que cando el marcha de Alemanha e regresa a España, el podía darse por satisfeito. Había aprendido todo o que quería. Había aprendido as técnicas e procedementos experimentais, o manexo de instrumentos, como registrar a voz, como tratar as cintas, como facer análise das curvas, a obtención dos datos numéricos e a realización de tábuas. Conseguir o seu obxectivo, completar a formación como psicólogo experimental. E faltáballe un detalle, que era preparar a memoria. O que nós temos aquí en en Verín, é a memoria que preparou. Ben, regresou a Ourense, púxose a traballar e en 4 meses envioulla a Bund. E Bund contestou que lla enviara a un dos seus colaboradores para que a corrixira. Enviou-na ao colaborador, que era Salo, e Salo comenzou o traballo, pero lamentablemente morreu cando o estaba facendo, e até se quedou perdida un ano en Alemanha. Recuperouna un ano despois Bund, pasoulla a outro colaborador que a correxiu enteira e devolveuna a Ourense, é a que temos nós aquí. Isto foi no ano 1913. Eloi nese momento estaba metido na redacción do libro sobre a mentalidade alemana, entón non puido poñerse co asunto. No mes de xuño de 1914 escríbelle a Bund dicindo que va a recomenzar o traballo. El contaba con ir ese verán a Leipzig, tiña unha invitación para un congreso de educación ali, pero pasou algo que ninguén podía esperar. Comenzou a Primeira Guerra Mundial e non puido volver a Alemanha. E así quedou a tese no estado que a coñecemos hoxe. Ben, sabemos o que fixo, sabemos algo da tese, queda saber que faltaba por facer, canto falta ese traballo. Necesitaremos que un especialista no traballo de Bund no laboratorio o revise, pero se queremos facernos unha idea xeral, podemos ver as correccións de modo moi simple. A tese ten unha parte teórica, unha parte experimental e despois están as tábuas. As tábuas non están tocadas polo corrector.
A parte experimental ten pouquísimas correccións, son cousas de detalle, e onde hai máis correccións é na parte teórica. Se o que estou dicindo é certo, o único que necesitaba Eloi era pasar un mes ou dous en Leipzig e o traballo estaría terminado. Hai un detalle adicional que nos mostra que o traballo, polo menos no aspecto experimental, estaba claramente ben feito. É que Wundt, que o coñeceu, o tivo nas mans, publicou na súa propia obra parte dos resultados de Eloi, citando a Eloi como autor. O sea, que Wundt consideraba que o traballo estaba ben feito, consideraba correcta a investigación. Ben, xa temos entón contestada a cuarta pregunta, as curvas melódicas. E nos queda a última, cal é o balance de experiencia xermana de Eloi. Por unha parte, referido ao traballo experimental, hai que dicir que posiblemente é o primeiro traballo de psicoloxía experimental realizado por un español. Eu non coñezo outro anterior. Isto xa o contei no Congreso de Historia da Psicoloxía, estou esperando que alguén me diga non, hai outro que se fixo antes. Por momento ninguén díxome o contrario, de modo que vou dar por verdadeiro que é o primeiro. E aparte, o primeiro que conservamos o material, incluindo parte do material sonoro. Non sabemos que parte desas cintas poden estar ou como coa tese, pero polo menos era o material, o tipo de material que ali se utilizaba. Despois hai que dicir outra cousa. Cando regresou de Leipzig, fundou un pequeno laboratorio de psicoloxía no Instituto de Ourense. É o primeiro paso da psicoloxía experimental en Galicia. Despois continuou con outro en Toledo, despois outro en Madrid. Deste modo, é o primeiro traballo de diseminación da psicoloxía científica en España, ou está entre os primeiros. A parte está o estudo científico do galego e quizáis do castelán, realizado antes de que se fixeran estudos parecidos nos laboratorios de fonética do Instituto de Estudios Catalán que do ano 1913 ou do Centro de Estudios Históricos de Madrid do 14. Esos son os méritos das curvas melódicas. Pero, ademais, Eloi, como sempre era un home de ir máis lonxe, hai outro punto de vista, o proxecto de regeneración de España que el tiña. Entón, Leipzig foi o punto máis alto do seu modelo de maduración da proposta española. O millor exponente é o libro A mentalidade alemá. Ali podemos ver como concebía el o modo de reformar a educación en España. Posteriormente, despois de facer ese traballo, o Goberno español encargoulle un estudo para reformar o bacharelato en España e viaxou novamente por toda Europa recollendo información sobre como eran os distintos bacharelatos. O resultado é o libro que se chama Educación da Adolescencia. De modo que chegou bastante lonxe tamén aquí. Ademais, dentro do seu proceso de progreso mental, incorporou o tema do galego de modo definitivo. Non só do galego, sino a importancia do respeto á linguaxe materna no proceso do desenvolvemento infantil, que era algo que non había antes na súa obra. Iso aparece un cambio entre a primeira edición do seu manual de psicoloxía e os posteriores. Ademais, participou, a partir de aí, no grupo de Aurelio Ribalta no Ateneo de Madrid, que no ano 1916 integrouse nas Irmandades da Fala, o sea, incorporou plenamente no seu pensamento o problema do idioma galego. E, finalmente, hai outra dimensión que sempre está presente nel, o proceso de mellora personal. El consideraba sempre que o esforzo intelectual melloraba as persoas. Entendía, polo contei outro día, o cambio personal nos mesmos términos que o entendemos os psicólogos hoxe en día. Era a mesma idea. E era poñer a psicoloxía ao servizo do cambio persoal. Leipzig e a melodía foi unha experiencia transformadora, non só pola incorporación do galego, sino tamén porque levoulle a considerar que a partir de aí el podía ensinar a facer as cousas. Tamén aquí, de feito, intentouno. Hai outra cousa que tamén ven despois de Leipzig, unha cousa que conta en algún sitio Carlos Thibault, unha especie de irritación continua, que tamén é unha consecuencia de Alemanha, estou convencido. El
que chegar ao punto máis alto posible dentro da formación na súa profesión, vía en España un espectáculo de frivolidade e irresponsabilidade. No libro sobre educación, que é de 1916, di no prólogo: "Si non se cambia o modelo de educación, é inevitable unha nova guerra civil." Isto o di no ano 1916. No 1936 chegou a Guerra Civil, que el dicía que iba a vir pola división do pensamento. De modo que isto tamén é un resultado da súa chegada de ver as cousas con claridade e ver onde podía levar os problemas que tiña España. E termino. Freixanes, no prólogo do libro, di que Eloi é un personaxe complexo e descoñecido. Otero dicía, que coñeceuno moi ben, que era unha incógnita. Eu penso que sí, que era non unha, moitas incógnitas. Agora, case 100 anos despois da súa morte, recuperamos unha parte do seu traballo. Pronto teremos as curvas melódicas editadas e chegaremos así ao final desta pequena viaxe, esperemos que só polo momento. Moitas grazas. Moitas grazas ás 6 persoas protagonistas hoxe, e aínda que precisamente por iso se nos foi un pouco tempo, pero algo nos quedará para a vosa quenda. Se tedes calquera pregunta ou comentario, pois agora é o momento. Se non vou aproveitar eu, porque non nos quero deixar marchar así así como así. A parte de que me pareceu moi interesante e tamén emocionante, por un lado quero dicir, e perdádeme a inmodestia, que programamos moi ben estas xornadas, porque comezamos con Xosé Ramón o día do seu aniversario, e hoxe, que é o día das bibliotecas, non só estamos falando deste libro, que aínda que non o teñamos físicamente, tamén é un pouco un elemento de marketing, para que vos quededes aí máis coa curiosidade e o desexo de telo entre as mans, e contar coa presenza de persoas que son piares dunha biblioteca, e por outro lado tamén agradecer e parabenizar que teñamos ese maravilloso servizo público que é ese cosmos que son as bibliotecas públicas, en xeral e nomeadamente nos lugares pequenos, e que as defendamos sempre porque son fundamentais, e polo tanto grazas a todas as persoas e a todos os recursos que supón seguir facendo posible, porque, bueno, como nos pasa moitas cousas, temos tendencia a crítica negativa e menos a gratitude, o agradecemento, a destacar as cousas boas, e eu creo que hoxe, dado que o programamos tan ben, pois creo que convén dicilo. E, aínda que xuxa, porque non me dá tempo de, bueno, a mes non é o momento de desenvolvelo, pero sí, polo menos, denuncialo, quería dicir, claro, na miña outra dupla faceta que ten que ver coa Fundación Vicente Risco, que a propósito da intervención de Miguel, si quería enunciar unha cita de Vicente Risco, que tamén creo que ten un elemento, ou varios elementos en comuns con Eloi. Por exemplo, remataba agora Xosé Ramón apelando a esa complexidade e a ese descoñecemento, e eso eu estaba pensando que son particularidades que me parecía que se corresponden coas dúas figuras. E decía, unha das citas que ten a propósito da tradición, respecto do cal lle dedicou moito tempo, moita atención e moitos traballos, é unha que di máis ou menos, perdade se a destrozo, pero pretendo dar ese elemento e esa curiosidade a propósito dese concepto, di máis ou menos: busco a tradición polos camiños máis novos e só me interesa interpretada desde mañá. E creo que é unha cousa tamén bastante interesante deste contexto. E creo que había alguén que quería dicir algo, sí. Psicólogos, historiadores, filósofos,
Pois moitísimas grazas. Se non hai algunha pregunta de emerxencia, de urxente extrema necesidade, damos por concluído o acto, pero isto é só un comenzo, así que boas tardes. De todas formas, convocámosvos para o derradeiro xoves en que remataremos coa guinda de Carlos Tiebo.